Ola, baixo o título Canas ao vento, dende a Biblioteca de Monte Alto queremos recomendarvos películas e novelas protagonizadas por persoas maiores. Con isto queremos poñer en valor a denominada terceira idade, como unha etapa onde hai moito que dicir e moito que sentir. Comenzamos cunha novela que chegou de Suecia, El abuelo que saltó por la ventana e se largou, de Jonas Jonasson, unha novela de humor e tamén unha celebración da vida. Seguimos cun dos grandes das nosas letras, Álvaro Cunqueiro, Se o vello Sinbad volvese as illas, literatura fantástica para rememorar as extraordinarias viaxes diste navegante. E navegando seguimos con outro grande, Ernest Hemingway, El viejo y el mar. Literatura clásica que non debería de faltar na nosa bagaxe lectora. E agora cambiamos de temática. Imos hacia asuntos amorosos. Con García Márquez, El amor en los tiempos del cólera. Para o autor, esta é unha das súas millores novelas. E finalmente, temos aquí unha película. 45 años. Zozobras dun matrimonio en apariencia moi consolidado. Charlotte Rampling, pola súa interpretación, recibiu varios premios como mellor actriz. E isto é todo polo de hoxe. Outro día máis, canas ao vento.